E, bueno, continuamos con María Silva Gago, que nos vai a falar de miradas, de ver, de mirar, de tecnoloxía paleolítica, de habilidades conectivas no paleolítico e, bueno, a ver que nos conta. Vale, gracias. Moitas gracias pola presentación. Súmome aos agradecementos á organización, en particular a Víctor, por invitarme a falar de un tema que, a verdad, aparte de que espero que sea novidoso, non é moi común encontrar en arqueoloxía, porque vou falar máis de psicoloxía, de neurociencia, sobre todo de percepción e atención visual, que poden ser conceptos bastante abstractos, pero todos aplicados á arqueoloxía, a través do que denominamos arqueoloxía cognitiva. A arqueoloxía cognitiva é a disciplina que nos permite achegarnos ás capacidades ou á cognición de especies extintas ou de humanos pasados, integrando a información que procede das evidencias arqueolóxicas da cultura material, todo o coñecemento que nos proporcionan as ciencias cognitivas e a psicoloxía. É dicir, é un campo no que se aplican teorías, establecen hipótesis e conceptos desarrollados nas ciencias cognitivas aos rexistros arqueolóxicos que podemos atopar mediante excavacións e achádegos. E, sobre todo, a súa relación co ser humano. É un campo, polo tanto, necesariamente multidisciplinar, que permite comprobar estas hipótesis a través de experimentación e realizando estudos experimentais como os que veremos a continuación, xa que unha das aproximacións é a que podemos facer a partir do estudo da integración visoespacial e a cultura material. Os seres humanos dependemos das ferramentas para vivir. Xa dende o Paleolítico convertímonos en dependentes das ferramentas, porque delegamos funcións a estes elementos periféricos externos ao corpo que almacenan información e activan procesos motores sen ser realmente conscientes. Sobra dicir que na actualidade a tecnoloxía moitas veces pode realizar actividades moito mellor que nós, porque dentro da definición de ferramentas está, sobre todo, que melloran unha cualidade que nós xa posuímos. Polo tanto, a cultura material xoga un papel fundamental na nosa interacción co medio. Todos estes obxectos almacenan información, almacenan información sobre as súas funcións, modos de uso, significados, están cargados destes significados que nós percibimos a través dos nosos sentidos. En psicoloxía, estas características denomínanse affordance. Non é un concepto que teñamos unha traducción directa ao castelán, tampouco ao galego, pero poden definirse como todas aquelas características que nos indican como interactuar con eles, infórmanos nos seus posibles usos, de como usalos e das súas potencialidades. Aínda que é un acto involuntario que realizamos a diario, tamén se pode aprender co tempo. Un exemplo pode ser o pomo dunha porta, que me indica accións diferentes dependendo da súa morfoloxía. Se é unha esfera, está me indicando que teño que xirar esa esfera para poder abrir unha porta. En cambio, se é unha barra, está me indicando que teño que pulsar hacia baixo. Aínda que é un concepto moi coñecido e utilizado en psicoloxía, tamén recentemente empezouse a aplicar ao rexistro paleontolóxico, referíndose a todas aquelas accións que poden percibir os homínidos para actuar sobre o entorno. A importancia das ferramentas tamén a nivel evolutivo baséase na que son o rexistro cultural mellor conservado do comportamento de especies pasadas e de humanos anteriores. Ademais, os cambios tecnolóxicos están a menudo asociados a cambios culturais e tamén cognitivos relacionados tamén co cambio da morfoloxía do cerebro humano. Simplemente para simplificar, porque tamén vou utilizar estes conceptos despois,
recordar, por se alguén non o coñece, que no Paleolítico podense diferenciar 4 grandes modos, entre os que podemos encontrar o olduvaiense, que como xa se comentou a mañá, considérase unha tecnoloxía bastante simple, aparece hai 2,6 millóns de anos, máis ou menos. Está formado por ferramentas como lascas, percutores e cantos tallados. Despois tamén aparece alrededor de 1,7 millóns de anos o hachelense, que a súa ferramenta máis icónica é o bifaz, estas ferramentas alongadas, con forma de bagua, que son moito máis complexas de tallar, de elaborar, e que terían moitísimos usos bastante variados, e recentemente tamén se incorporaron a parte do despece de carne, sino tamén acceder a tubérculos mediante excavación, o sea, cavando na terra. Quedarémonos nestes 2 modos tecnolóxicos porque son nos que eu me centrei nos meus estudos, sobre todo tamén porque están relacionados a un cambio, sobre todo na expansión de certas áreas do cerebro. Tamén o uso de ferramentas está moi relacionado cos lóbulos parietais. Son estas áreas do cerebro hacia a zona máis posterior, que tradicionalmente entendíanse como áreas de asociación de actividades con outros lóbulos cerebrais. Pero cada vez coñecemos máis actividades nas que están involucrados estas áreas cerebrais, sobre todo en todas aquelas que requiren a coordinación entre mans e ollos, a coordinación visoespacial, e tamén a autoconciencia, recoñecerme a min como individuo, imaginarme noutro tempo, noutro espazo, e tamén coa xestión do espazo. Porque o cerebro divide o espazo en relación ao noso corpo, subdividindo en tres espazos. O espacio personal, é dicir, o meu propio corpo, o espacio peripersonal, aquel ao que eu podo acceder co meu corpo, e o espacio extrapersonal, aquel que está fora do meu alcance. E dependendo de onde este localizado un obxecto ou un elemento do meu entorno, o meu corpo, o meu cerebro, percíbeno de forma diferente. Ademais, no cerebro están representadas todas as partes do noso corpo, ocupando diferentes espazos, diferente tamaño desta corteza somatosensorial. As zonas que ocupan máis espazos son precisamente as mans, os ollos e a boca. De feito, se representásemos o corpo humano tal como está representado na corteza somatosensorial, sería unha especie de individuo así, un ser con todo mans, boca e ollos, porque estas zonas son precisamente as partes do corpo coas que nos percibimos o noso entorno e coa que nos interactuamos con ese entorno. Neste sentido, tamén hai evidencias a nivel de neurociencia que integramos obxetos cando os agarramos. Incluso hai estudos que afirman que integramos estes obxetos no noso esquema corporal incluso cando os vemos. É dicir, cando eu agarro un obxeto, o meu cerebro interpreto como unha extensión do meu propio corpo. Para o cerebro non hai unha diferencia clara entre onde acaba o corpo a miña man e onde empeza o obxeto que eu estou utilizando. Tamén a nivel celular prodúcese toda unha reconfiguración para reequilibrar a nivel sensorial o que se está integrando neste esquema. Un exemplo tamén pode ser o pau dun cego. Está tan integrado no propio esquema cognitivo neuronal do individuo que para o cerebro o pau constitúe xa directamente unha parte máis do meu corpo, como se fose un dedo moi longo.
Isto é importante porque este feito que se conoce como integración visoespacial sirve para expander o noso espacio personal, podemos achegar a zonas que percibir ao mellor certas partes que antes non seríamos capaces, e tamén porque somos capaces de expandir o noso espacio peripersonal. Neste sentido, tamén se propuxo que os neandertais terían un sistema visoespacial, de integración visoespacial diferente. Porque as poblacións neandertais que coñecemos, tamén os individuos da cima de los huesos en Atapuerca e tamén os individuos del Sidrón, presentan unha serie de marcas nos dentes que suxiren un uso moi habitual e prolongado da boca como terceira man, moito máis que calquera poboación de Homo sapiens cazador-recolector actual. Isto interpretouse como unha capacidade limitada, pero entendamos limitada non como menor, sino como diferente, de integrar estes obxetos mediante a visión e o tacto. Polo cal, os neandertais necesitarían engadir outro elemento adicional, como é a boca, ao seu propio esquema de integración visoespacial. Polo tanto, podemos dicir que os seres humanos somos unha especie de cyborgs desde que empezamos a utilizar ferramentas, xa que se volveron indispensables para a nosa supervivencia. Por tanto, algo tan futurista como o transhumanismo, que pode estar ahora tamén moi de moda, realmente témolo constituído desde hai 2 millóns e medio de anos. Todo isto pode parecer a nivel conxectural, moi interesante, pero que ten que ver coa evolución ou coa arqueoloxía? Pois que podemos interpretar e facer inferencias sobre o comportamento visoespacial que poderían ter outras especies a través da cultura material, realizando estas inferencias a través do estudo da visión neste caso. Sobra dicir que todo en ciencia traballamos con modelos predictivos na maioría dos casos. Ademais, este feito é interesante porque todos os primates compartimos un sistema visual moi similar. Somos especies actuales totalmente, moi distantes a nivel evolutivo, e, polo tanto, compartimos un propio sistema visual moi similar. Polo tanto, pode ser que calquera especie anterior, un Homo erectus, teña un sistema visual tamén moi similar ao que nós temos actualmente. Compartimos, por exemplo, unha visión foveal, é dicir, as nosas retinas teñen unha pequena fendidura denominada fóvea, que realmente é por onde estamos vendo. Solamente somos capaces de ver onde este localizada esta fóvea. Esta fóvea móvese dependendo de onde este enfocando a pupila. Ademais, temos unha visión en tricolor, en comparación vemos en color, algo que non todos os mamíferos ou todos os animais son capaces de ver en color. E gracias á posición dos ollos na parte frontal, na cara, tamén somos capaces de ver en 3 dimensións. En todas estas características interpretáronse como unha especialización na visión e na manipulación a corta distancia, algo que os primates e, sobre todo, os humanos estamos particularmente especializados. Tamén falamos de percepción, será algo que sigamos mencionando ao largo da presentación, porque a percepción é a principal actividade cognitiva intuitiva que realizamos sen ser realmente conscientes. E pode definirse como o procesamento de información que se produce cada vez que o meu corpo percibe ou sinte un estímulo no noso entorno. É dicir, todo o que o noso corpo fai cando sentimos algo. Ainda que mencionaremos a percepción áptica, posto que tamén é moi importante, centrarémonos sobre todo na percepción visual, xa que é a principal forma ou a forma máis inicial de percepción. E, de feito, basta con ver un obxecto para que o meu cerebro comece a desencadenar todo un procesamento motor sobre os diferentes plans de acción que poderían realizarse con ese obxecto.
Sen embargo, cada vez que abrimos os ollos, percibimos unha cantidad inxente de información que non somos capaces de procesar e, polo tanto, necesitamos seleccionar esa información dependendo do contexto. Necesitamos separar a información relevante do ruído, porque realmente só somos capaces de ser conscientes dun limitado número de estímulos ao mesmo tempo. E a atención é o mecanismo que convirte o mirar en ver. A atención é, polo tanto, unha capacidade cognitiva que ten unha raíz común en calquera comportamento basado na percepción, na toma de decisións, na aprendizaxe e na denominada inteligencia xeral. A atención permítenos, polo tanto, procesar selectivamente a gran cantidad de información que recibimos, xerarquizándoa e dando prioridade a uns estímulos en detrimento dos outros, dependendo do contexto no que nos situemos. Como dixen, a visión é o principal input que canaliza a acción e a relación entre o corpo e o entorno. De feito, as ferramentas activan estas rexións motoras, incluso cando aínda non hai unha intención de actuar sobre esa ferramenta, nin unha instrucción específica. Neste sentido, existe unha relación recíproca entre o observador e o entorno. Por un lado, o suxeito explora o entorno segundo os seus propios principios perceptivos, sensoriais e neurais, e, por outro lado, o entorno desencadena unha serie de estímulos, unha resposta específica no observador. Sen embargo, a percepción visual pode estar influenciada por diferentes factores, entre os que encontramos dous tipos de mecanismos. Os mecanismos bottom-up e os mecanismos top-down, é dicir, de abaixo a arriba ou de arriba a abaixo. No primeiro caso, a atención ou a percepción está influída por as características dos estímulos, é dicir, aquelas propiedades sensoriais que provocan efectos chamativos a nivel sensorial, como, por exemplo, os cambios no color, na textura, no brillo, na forma. Trátase deste input sensorial puro que orienta a atención de forma rápida e involuntaria, sesgando a atención hasta estas zonas que poden ter unha importancia potencial. Un exemplo pode ser unha mancha laranxa nunha árbore que resalta sobre ese fondo verde que constitúe un alimento porque é unha froita. En relación a estes mecanismos, a estes factores bottom-up, desenvolvéronse toda unha serie de modelos para calcular e cuantificar a prominencia visual destas características. Estes modelos traballan con un algoritmo que descompón a imaxe en diferentes capas en relación a estes cambios de color, luminosidade, textura, brillo, etc. Como, por exemplo, son os mapas que vemos na imaxe, que unha vez superpostos todos estes canales, crean uns mapas de calor no que nos indican en vermello as zonas que deberían ou que son susceptibles de atraer a atención por estes principios sensoriais, porque teñen maior probabilidade de destacar sobre o resto. Neste caso, aplicamos este algoritmo a unha serie de imaxes de ferramentas. E, por outro lado, a percepción pode verse influenciada por obxectivos e accións, como a importancia dun determinado obxecto ou dunha determinada característica para realizar unha tarefa. Estes mecanismos implementan as nosas capacidades cognitivas ou estrategias cognitivas a largo plazo, sesgando a percepción, a información, hacia zonas que non teñen por que ter unha importancia de primeiras moi relevante. Un exemplo pode ser cando un homínido escuadriñaba o horizonte en busca dun animal, ben sexa para unha presa para cazala ou un depredador para fuxir del, ou como é neste caso para quitar unha foto. En relación a estes mecanismos, tamén podemos atopar as affordance, estas características dos obxectos que me están informando sobre os seus posibles usos. E a mellor maneira de estudiar a percepción visual é a través dos movementos que realizan os nosos ollos, xa que rara vez están quietos, móvense constantemente.
Estes movementos denomínanse sacádicos ou sacadas, e son estes cambios rápidos de cambiar o foco de atención. Teñen unha duración moi pequena, a veces menos de 1 milisegundo. Entre estes movementos prodúcense unhas pequenas pausas, que é un promedio de 300 milisegundos, que son os momentos nos que realmente extraemos a maior cantidade de información e onde se produce ese procesamento cognitivo da información, porque responden a ese momento de pararnos a ver un foco de interés. A maneira, a metodoloxía para estudar movimentos oculares é o seguimento ocular ou eye tracking en inglés. Aquí nesta imaxe podemos ver dous dispositivos que se poden empregar, porque hai diferentes tipos, como son os dispositivos de seguimento ocular estáticos ou basados en pantallas, como neste caso, que serven para estudar o comportamento visual ante estímulos multimedia, é dicir, imaxes ou vídeos. En todos os casos, estes dispositivos traballan mediante unha detección da pupila e o reflejo da córnea, mediante infravermellos, que neste caso localízanse aquí, e proxectan a mirada na escena que este observando o suxeito. Neste caso, nos de pantallas, necesítase que a persoa este coa cabeza repousada nesta plataforma. Son moi precisos, son capaces de tomar o rexistro da posición da mirada ou da pupila ata máis de 2.500 veces por segundo, pero son moi limitantes a nivel de realismo ou porque serven só para imaxes, ainda que son os que se utilizan sobre todo a nivel clínico. E por outro lado temos os dispositivos portátiles que normalmente teñen a forma de gafas. Estas son a zona que se apoia no nariz. Neste caso, os infravermellos están nesta cámara, que aquí hai unha cámara que enfoca o ollo, que estaría aquí, e esta sería a cámara que enfoca o que está observando o suxeito. Neste caso, prodúcese unha reducción da calidade dos datos, pero tamén serven para estudar comportamentos moito máis naturais, xa que non necesitamos que estén unha persoa fixa observando unha pantalla. Este é o resultado que podemos ter de un destes vídeos. Isto constitúe o rexistro dunha persoa durante 10 segundos observando esta imaxe. E isto créanos un mapa de calor similar aos que xa vimos, pero neste caso o que se nos resalta é as zonas que estivo observando a persoa con máis tempo. Mentres que en verde temos o que se observou con menor grado de atención a nivel de tempo. A parte deste tempo de fixación ou tempo de permanencia, como se denomina, podemos tamén calcular o número de fijacións que se producen nunha determinada área. Neste caso, as fijacións son estes circuliños que vemos en azul. E podemos dividir un elemento en diferentes áreas de interés. No noso caso, dividimos as imaxes en 3 zonas, a zona superior, a rexión central e a base, e tamén en 2 superficies, a superficie cortical e a superficie tallada. E cuantificamos o tempo de permanencia e o número de fixacións que se producen en cada unha delas. O primeiro que fixemos foi comparar estes 2 mapas de calor. Por un lado, os mapas de prominencia visual, é dicir, aquelas zonas que serían susceptibles de atraer a atención por esas características sensoriais, o que debería chamar máis a atención, e os mapas que realmente viron os participantes. Estes son mapas promedio de todos 30 participantes que participaron neste primeiro estudo. E vemos que realmente non hai unha correspondencia clara entre ambos, tamén a nivel cuantitativo, calculando as diferencias. Isto puido ser un froito da casualidade, polo que repetimos o mismo estudo, tamén con cantos naturais, con imaxes de cantos naturais sen tallar, é unha serie de imaxes mixtas creadas a partir dos 2 anteriores, é dicir, collemos a forma dun bifaz neste caso, coa superficie dun canto sen tallar, e creamos unha especie de bifaz non tallado.
para ver se realmente era unha cuestión morfolóxica de comparar esas morfoloxías de entre, por exemplo, cantos tallados e bifaces, se era unha cuestión da forma dos bifaces ou realmente había algo máis. E tamén vimos que hai diferenzas. Hai máis similitude entre os cantos naturais e estas imaxes mixtas e hai moita máis diferencia coas ferramentas en comparación cos outros dous. O seguinte que fixemos foi pasar ás ferramentas reais, ferramentas experimentais creadas para este motivo. Tamén interesados en cuantificar o tacto, ver realmente se influía cando a persoa tocaba esas ferramentas, pola importancia do tacto tamén nesta integración visoespacial e porque nos permite acceder á información que visualmente non somos capaces. En este caso, o que fixemos foi ver poñer as persoas a observar a ferramenta nunha plataforma situada a medio metro, é dicir, nese espacio peripersonal, e despois ver que pasaba cando as manipulaba, buscando un agarre que fose ergonómico, cómodo, unha postura cómoda, sin ningún tipo de uso concreto específico, senón que lle resultase máis natural ao participante. Bueno, olvidousme dicir no anterior caso que o círculo, aquel caso era rosa, neste verde, correspóndese á localización da mirada nese determinado momento. Entonces vemos como se cambia continuamente o punto de mirada. E o que vimos foi que realmente non existen diferencias na forma na que vemos as ferramentas en forma de imaxes, cando se sitúan na realidade, nese espacio peripersonal ou cando as agarramos. As zonas máis observadas sempre son as mismas. A pesar de que temos un sesgo de observar o centro das cousas, este é un sesgo que se coñece como center bias, está ampliamente estudado, polo local os seres humanos tendemos a observar o centro de obxectos ou dunha determinada imaxe. Pero se exceptuamos esta influencia, as zonas máis observadas son aquelas que podemos denominar como activas, é dicir, as zonas talladas das ferramentas e, sobre todo, as zonas superiores dos cantos tallados. Tamén, tendo en conta que hasta este momento os estudos realizámolos en persoas sen ningún tipo de coñecemento en arqueoloxía ou prehistoria, coa finalidade de evitar outras influencias que pudiesen estar sesgando ese comportamento visual, podemos facer ou podemos recoñecer que esas persoas serán capaces de procesar, de identificar as affordance, esas características das ferramentas que lles indicaban algo, aínda que realmente non fosen conscientes de como se poderían utilizar porque non coñecían esas ferramentas con anterioridade. Despois repetimos o mesmo estudo con persoas expertas en arqueoloxía e tecnoloxía prehistórica para ver tamén se este coñecemento influía. E realmente sí que hai diferenzas, aínda que o comportamento é moi similar, é dicir, as zonas máis observadas son as mesmas. Pero as persoas con coñecementos dirixen máis atención hacia esas zonas máis funcionais, é dicir, a superficie tallada e a rexión superior. Quizáis tamén porque xa coñecen a maneira de manipular e de agarrar esas ferramentas, o que lles permite centrarse nas zonas máis funcionais. Aínda que non atopamos diferenzas nas zonas relacionadas coa manipulación, como poden ser a base das ferramentas e a superficie cortical. Ese seguinte paso foi analizar o comportamento visual cando se fabrican estas ferramentas. Aquí, por exemplo, podemos ver 3 fotogramas da extracción, neste caso, dunha lasca. Somos capaces de poñernos desde a visión do propio tallador durante todo o proceso. E vimos que tamén, que había diferencias entre a maneira de realizar unha talla olduvaiense, é dicir, de extraer lascas ou de fabricar un canto tallado, e coa produción ou a fabricación dun bifaz. No primeiro caso, a talla, o comportamento visual durante a talla é moi variable, non hai un patrón claro entre os diferentes elementos, mentres que
Cando se fabrica un bifaz, quizáis porque o proceso é moito máis estandarizado, tamén se produce un comportamento moito máis homoxéneo entre os diferentes elementos fabricados. Sen embargo, tamén atopamos elementos comuns, como, por exemplo, a atención especial que recibe o seguinte punto de impacto. É dicir, diríxese a atención ao seguinte lugar onde vou realizar o golpe cando o golpe aínda non se terminou. Isto é un patrón moi común en tarefas cognitivamente exixentes que necesitan unha coordinación visoespacial moi alta, como, por exemplo, tocar o piano ou xogar ao ping-pong. E tamén porque as decisións sobre onde producir o seguinte golpe e canta forza exercer tómanse cando a acción actual aínda está en curso. Quixen deixar tamén para este punto as diferenzas que encontramos entre os dous tipos de tecnoloxías que analizamos como representativas desa cultura oldubayense e achelense. Atopamos diferenzas en todos os comportamentos, en todas as condicións entre cantos tallados e bifaces. Os cantos tallados ou choppers provocan unha maior atención na zona superior e na zona tallada, que normalmente localízase nesta zona superior. Porque a morfoloxía dos cantos tallados é máis sinxela e fai que non se necesite tanto tempo para avaliar unha estrategia de manipulación, permitindo centrar a atención nesas posibles funcións. Mentres que a base dos bifaces obsérvase prácticamente o dobre da base dos cantos tallados. Neste caso, asociámolo a unha maior dificultade de manipular ou de encontrar unha posición cómoda na man dos participantes, pero tamén porque pódense utilizar de maneiras moito máis, dependendo do uso, a forma de agarralo é moito máis variable, pode ser diferente. Neste sentido, definíronse dous términos antagónicos, a tecnoloxía orientada á tarefa e a tecnoloxía orientada á ferramenta. No primeiro caso, trataríase dunha modificación dun obxecto para unha determinada actividade, descartando o resultado despois do seu uso. Esta sería a tecnoloxía que estaría presente nos actuais chimpancés, noutros primates, pero tamén nestes primeiros momentos da cultura oldubayense. Mentres que no chelense xa surxiría a tecnoloxía orientada á ferramenta, mediante a cal se fabrica unha ferramenta pensada para unha serie de usos potenciais, non simplemente para unha actividade específica, un uso concreto, senón para un conxunto de tarefas. Neste sentido, propoñemos que estas afórdans funcionais estarían máis arraigadas a estas primeiras ferramentas, mentres que as afórdans máis relacionadas á manipulación, a esa coordinación máis sensorial a nivel motor, irán facéndose cada vez máis relevantes a medida que a complexidade e os posibles usos se ampliarían. Estaríamos, polo tanto, ante un cambio de atención moi importante. Pasaríamos dun razonamento, dun pensamento centrado na función, é dicir, do para qué ao como, mediante este cambio de centrarnos nas zonas que nos chaman máis a atención. Pasaríase dun razonamento da función paulatinamente a un pensamento basado en como podo sacar o máximo partido a esta ferramenta. Ademais, desde o século pasado, son cada vez máis os autores e autoras que se posicionan ante unha cognición extendida ou embodied cognition. É dicir, déixase de interpretar o cerebro ou as ferramentas como un produto ou a mente como un produto do cerebro, senón como un proceso que surxe da interacción entre cerebro, corpo e o ambiente. O ambiente entendido como o noso ecosistema natural, pero tamén como a cultura material, no que estarían formando parte tamén a tecnoloxía. En este caso, desde este punto de vista, se estudamos as ferramentas desde este punto de vista, estaríamos ante un elemento remanente da cognición
destes humanos pasados e non simplemente como un produto do cerebro, do comportamento. E tamén implicaría que diferentes tecnoloxías estarían comprendidas como diferentes procesos cognitivos. E na arqueoloxía, a verdade é que xa temos antecedentes, non é algo tan novidoso, porque xa André Leroy Gourand utilizaba esta serie de conceptos entendendo como os útiles como unha extensión tamén do propio humano. E o eye tracking cada vez parece estarse convertindo nunha ferramenta útil e eficaz para a arqueoloxía, xa que recentemente estáse empezando a empregar tamén con outras finalidades, como pode ser o proceso de aprender a tallar unha ferramenta. Por exemplo, estúdase que zonas e que xestos son necesarios de coñecer para poder elaborar unha ferramenta. E tamén estáse aplicando a cerámica, neste caso, para estudar cambios a nivel social asociados a variacións na decoración e na morfoloxía dos recipientes. E, polo tanto, podemos estar ante este inicio dunha nova tradición ou dunha nova metodoloxía aplicada á arqueoloxía, que nos pode pode establecerse tamén como unha ferramenta habitual para estudar o comportamento dos nosos antepasados e humanos pasados. Sen máis nada, moitas grazas.